quinto punto da orden do día, que é a proposta da alcaldía sobre representantes municipales na mesa local de comercio. Intervención. Proposta da alcaldía sobre a designación de representantes municipais na mesa local de comercio. A Consellería de Economía e Industria remite ao Concello o requerimento para a constitución por parte do Concello da Mesa Local de Comercio. Artigo 21 da Lei 13/2010 do 17 de decembro do Comercio Interior de Galicia establece que en cada Concello existirá unha Mesa Local do Comercio que actuará como órgano colexiado da participación, coordinación, cooperación e colaboración entre a administración local e as entes representativos do sector comercial. Formarán parte da Mesa Local do Comercio unha persoa representante de cada unha das asociacións locais de persoas comerciantes e de persoas consumidores existentes no respectivo Concello o igual número de representantes da administración local, así como unha representante da administración autonómica. Esta última, con carácter voluntario, exercerá a secretaría e a persona designada para o efecto pola administración local. Consultado o rexistro de asociacións municipales, onde figuran as seguintes asociacións comerciantes actualmente operativas: Asociación de Empresarios de Hostelería do Morrazo, ACIM; Asociación de Profesionales da Prata da Base; Asociación de Vendedores Ambulantes do Morrazo, ASBAN. Consultado tamén o rexistro de asociacións municipales, onde figuran as seguintes asociacións de consumidores actualmente operativas: Asociación de Mulleres de Moaña, con funcións de defensa de consumidores e usuarios segundo os seus estatutos. Visto o informe da Secretaría Municipal de data 23 de marzo de 2011, sendo necesario proceder ao nomamento de 4 representantes municipais para equiparar o número de membros na mesa das distintas asociacións de comerciantes e usuarios, pola presente se propón ao Pleno, previamente a constitución da mesa, a adopción do seguinte acordo: designar como representantes municipales na mesa local de comercio o alcalde, presidente da mesa vocais a doña María del Carmen Malla Santomé, como concelleira do ramo doña María Martínez Nogueira como representante do Grupo Municipal do Benegá e don Víctor Pastoriza Vino como representante do Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE. Designar o secretario do Concello como secretario da mesa e posteriormente se requerirá a Administración Autonómica o nomeamento con destino oportuno do seu representante. Requerirase tamén as distintas asociacións que conforman a mesa que nomeen o seu representante previa á constitución da Mesa Local de Comercio como tal. Esa é a proposta que hai dentro da alcaldía. Intervencións. Antes de entrar no punto, considero que a tramitación do expediente en todas as fases, pero especialmente na última, non se axustou o que é a tramitación do expediente diante do Pleno. Entón creo que sería conveniente o secretario debería advertirlo que conviña antes de nada votar o xefe. A proposta rematouse hoxe a mañá, non houve comisión informativa nin dictame, e polo tanto penso que antes da votación do punto conviña que se, a pesar de que este consta no orde do día, que se votase a urxencia da súa aprobación a fin de evitar calquera tipo de reclamación ou complicación posterior. Podemos, se non hai problema ningún, por votar a urgencia do punto. Si, eu quero oír a opinión do secretario antes de pronunciarnos. Sí, de razón. Aquí habería que ratificar a inclusión no orde do día despois das contraposicións. Primeiro se ratifica a inclusión no orde do día, máis que ausencia a inclusión no orde do día por non pasar previamente por comisión. A partir de aí, no seu caso, se somete a votación ao fondo do asunto. Perdón, hai urxencia realmente por traer o asunto a pleno? É dicir, justifícase a urxencia en ausencia do dictamen da comisión informativa ou non se justifica? A ver, neste caso, houve varios requerimentos da Administración Autonómica. Xa hai un mes que veo a pleno. O compromiso foi agilizar o máximo posible
Linde en Santiago, prácticamente casi todos os concellos xa non dan unha representación municipal. Entón, bueno, pues básicamente creo que sí que hai urgencia. Estimas que hai urgencia. Estimas que hai urgencia. Ademais que o seguinte pleno non sei cando se celebrará. Bueno, estamos ao mellor que nos plantamos en setembro. Estimas que hai urgencia? Eu entendo que sí. Vale, quería oír. Sí, decir, se o señor portavoz do bloque tuvera a amabilidade de sentarse atento, mellor escutaban un poquinho máis, porque non nos enteramos do que dice. Hay que afinar un pouco máis o oído. Teño bastante cando queira levantar a voz pareino, si quere falar para todos, Señor Millán, falar un pouco máis baixo. está no uso da palabra. Non interrumpir. Procedemos á votación de ausencia. Procedemos e vamos a intervir no punto. No, que non vamos a escribir un punto onde vamos a aprobar por unanimidade. Simplemente, por favor, Ángel González, prepárese mellor as intervencións porque levo 4 anos que ven usted ao pleno simplemente a dicirle aos concelleiros do bloque que falen máis alto. A ver se trae algo máis que dicir para que conste na acta. Pode seguir, alcalde. Como buen orador deberíais saber que para una buena hay que tener una voz firme. Y aquí no es cuestión de si se escucha más o menos. O sea, aquí somos 8 que entonces tendríamos que padecer la sordera. O sea, es una... Estoy hablando. Entonces sería una enfermedad común, y creo que no es una enfermedad común. Y es una falta de respeto que usted hable sobre lo bajo, y solamente para el cuello de la camisa. ¿Vale? Por lo tanto, hable un poquito, un tono más alto, porque nosotros necesitamos y tenemos también el derecho de escucharlo. ¿Vale? Señor alcalde, por último, non vou a repetir. Eu sei que están moi animados os seus concelleiros, espero que sigan mantendo eses ánimos, e volvo a repetirlle o mesmo. Non estaba falando para vostede, estaba falando para o secretario e máis para o alcalde. De feito, era unha cuestión de orden. En segundo lugar, señora concelleira de urbanismo, deixen, por favor, de facer de señorita Rottenmeier e chamarnos a atención pola nosa educación. Nos estamos para chamarlle a vostede, non vostede a nos, non se confunda. Continúe. Nosotros estamos aquí también, y también tenemos el derecho de escuchar. Simplemente, escuchar. Estamos aquí, no somos fantasmas, tenemos el derecho de escuchar. ¿Bien? Traeremos un somotón y para el señor. Vale, perfectamente. Con usted un altavoz. Un poco de tranquilidad. También. Un poco de tranquilidad. Vamos a proceder a incluir na orden do día por la mesa o complemento da proposta de alcaldía sobre representantes municipais na mesa local de Sí, ratificación da inclusión na orde do día, voto a favor, unanimidade. Bien, después de estar incluida, palabra para este punto. Sí, sí. Bueno, efectivamente, como o secretario dice, leva xa tempo constituíndose esta mesa en diferentes concellos por Galicia adiante. Este organismo non vai dar moito de sí, eu creo que esa é a realidad, e convén sabelo. É unha forma que topou a Xunta de implicar ou de intentar implicar, a pesar de non ter ninguna competencia na materia os concellos. Eu creo que Moaña vai a ter pouca incidencia, e en todo caso damos por satisfeitos coa presencia do alcalde e de unha persona de cada, e un concello de cada un. Yo, sin embargo, quiero rectificar, con permiso al señor Pastoriza, diciéndole que hoy mismo tuvimos una reunión por otro motivo con los hosteleros de Moaña, y si algo hubo en lo que hicieron hincapié fue la falta de comunicación que hay entre los problemas que ellos tienen y el concello, con lo cual pienso que si se realiza y se lleva a cabo esta mesa local de comercio puede dar sus frutos y puede salir adelante. Hoy en día hay muchos problemas, tanto con los pequeños como con los grandes comercios, se están cerrando prácticamente a diario, y pienso que
si entre el Concello y ellos hay reuniones que por ley supuestamente como mínimo tienen que ser una vez al año, pero trataremos de que sean más asiduas, podemos hacer algo para que estos problemas se solucionen, por lo menos intentarlo, creo que está en nuestras manos y que la Xunta quiera subir un papel pidiéndolo, y está pedido desde el 4 de febrero de este año, con lo cual con un poquito de retraso ya vamos. Nada más. Bueno, simplemente quería decir que, bueno, que vamos a proceder, temos un listado de asociacións que está obsoleto, por lo tanto, vais a proceder a poñelo ao día, porque, bueno, outro día nos encontramos, pois temos aquí un listado de asociacións que xa non están dadas de alta, outras, pois, non tiñan a dirección correcta, entón, bueno, vais a proceder, porque, por supoño, que ao mellor co tempo, pois, pode haber alguna reclamación de alguna asociación, pois, que quedase fora, non? Aquí había, pois, ao mellor ten asociacións, pero, bueno, que repito, algunhas, pois, xa non había forma de contactar con elas, outros faltaban os estatutos, entón, bueno, independentemente diso, a situación é que é, eu penso que é un paso importante, tendo, bueno, que decía Maica, que, bueno, que as reunións que non todos teñen que ser solamente unha vez ao ano, bueno, por lo menos que haga unha boa intención por parte de todos de sacar, conseguir que o funcionamiento tanto desa mesa local de comercio como outras mesas que se poden crear no futuro, pois poden servir para atallar cualquier tipo de problema que poida suceder dentro de cada mesa. Bueno, por alusión, únicamente, desearle, como sempre, moita sorte a concelleira nas xestións que poida facer coa hostelería. Sería bo, seguramente, que ademais a hostelería local tuvera un interlocutor e non ter que andar falando un por un con cada hostelero do Concello. En todo caso, non confunda, as funcións, se algún día as ten a mesa de comercio, non son as de colaborar cos hosteleiros, seguramente na promoción do Concello, para que teña máis clientes e todo o demais. A mesa de comercio é un órgano creado por unha lei que establece claramente dúas ou tres cousiñas: informar, dictaminar e pouco máis. Non é o foro onde o Concello vai a topar e dar a colaboración da que me parece que vostede fala.